Pero o presidente da Xunta Ourobesa é exemplo da capacidade industrial de Galicia. Durante a súa visita á planta de Valga, Alberto Núñez Feijóo salientou a aposta pola innovación e internacionalización desta empresa especializada na fabricación de vehículos, principalmente pro sector militar. Unha decidida aposta que para Feijóo levou a Ourobesa a ser líder indiscutible. Non líder nacional, nin siquiera líder europeo, sino un líder mundial, e que está competindo coas mellores marcas do mundo nestos vehículos todoterreno de alta mobilidade, que son vehículos especiais, casi vehículos artesanais en función de cada pedido, en función de cada país. O presidente da Xunta aproveitou para poñer en valor a industria galega. Feijóo entende que Galicia ten moito que ofrecerlle ao mundo, tal e como demostra esta empresa que exporta o seu produto a 25 países. Estamos falando dende Galicia, dende Valga, dunhas empresas líderes nun sector de unha enorme tecnoloxía, un sector clave. E salientou o traballo feito polo Concello de Valga para fomentar o asentamento de novas firmas. O Concello de Valga apostou por ser un concello emprendedor. Concello emprendedor significa disminuir impostos. Significa disminuir os impostos das licencias de construcción, disminuir os impostos da actividade económica. O presidente da compañía, pola súa banda, quixo amosar o seu compromiso de seguir medrando en Galicia. Reiterar nuestro compromiso con la tierra que nos ve nacer, con Galicia, donde estamos desde el año 81, casi 40 años ya, generando industria, generando puestos de trabajo. O alcalde de Valga agradeceu o traballo feito por Ourobesa. Ademais, Bello Maneiro trasladoulle a Feijóo a necesidade dun novo parque empresarial no municipio. Esa é a demanda que temos no Concello, porque en este momento están agotados. A empresa Ouro sí que necesita terreno para empresas auxiliares, e, polo tanto, en este momento non estamos en disposición de poder ofrecerlla. A visita rematou co presidente da Xunta montado neste vehículo, un Bantac. Trátase dun todoterreo altamente blindado, resistente ás balas e mesmo a certo tipo de artefactos explosivos.